daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller. Pois eu que nas canto, virxe da paloma, ai, de que a terei. Poemas como este, que abre o libro Follas Novas, conmemoraron a poetisa galega Rosalía de Castro no 181 aniversario do seu nacemento. A figura de Rosalía é importante, é moi relevante para a nosa cultura, é moi importante para a nosa lingua. E a súa obra, entendemos nós que ten que ser, e pode ser ainda, durante moitos séculos, un referente tanto para a lingua como para a xente, e sobre todo para as generacións máis novas. Un recordo á autora máis recoñecida da nosa literatura. Foi a fundadora da literatura galega moderna, é dicir, todo se alicerza nela. Rosalía, eu creo que foi a que, de alguma maneira, fixo a Galicia, igual do mesmo xito que decimos que no Boneira fixo o Courel, que non existía antes, pois Rosalía fixo o propio con Galiza. Ela fixo unha viaxe contraria, unha viaxe centrípeta, non centrífuga, e considerou que desde Galiza, a comezar polo uso literario da súa lingua, tiñamos dereito a opinar e a valorar a expor as nosas propias valoracións, sobre todo o divino e o humano. O acto, organizado pola Asociación de Escritores en Lingua Galega, comezou coa lectura dun manifesto escrito pola autora María Reimóndez, ao que puxo voz Lois Pérez. A fala que se nos rouba e aire que nos falta, precisamos a bravura das mareas e o salvaxe das montañas. Precisamos todo o que falou e todo o que foi Rosalía de Castro. Ela é o refacho que busca abrir as nosas fiestras, un refacho que chega dende o pasado para nos falar do futuro. Foron moitos os lucenses que quixeron recordar a autora de Cantares Galegos, no que consideraron unha homenaxe moi necesaria. Imprescindible, porque Rosalía, que é unha figura do século XIX, é unha figura universal e que sigue sendo vixente hoxe no século XXI, e que ten que ser coñecida e difundida en Galicia e fora de Galicia, e todos debemos ler e coñecer a Rosalía, que é un referente para moitas de nós. Unha verdadeira maravilla. Desde logo, isto debía de se facer casi en toda España, porque Rosalía de Castro non é galega, é española, é de toda España. Este foi un dos actos que tiveron lugar o sábado arredor da figura da poetisa, onde tamén se regalaron rosas e láminas cos poemas nos 4 museos da Rede Museística Provincial da Deputación de Lugo.